pasamos a primeira ref, onde imos facer unhas predicións. Antes repasamos os resultados super rápido, porque o Bilbao Athletic perdeu 0-1 contra o Celta B cun golazo de Fer López, que falaba antes Hugo Matos del. Xogadorazo. Ollo con el, sí. No Full Manager cedido no Boiro, está dando unhas clases no Boiro. Cedíchelo ao Boiro. Sí, ao teu Boiro. Home, é que Fer López no Boiro ten que ser increíble. Espectacular. O que dá o fútbol manager. Espectacular. Maradona no Nápoles, Fer López no Boiro. No, é broma. Sen desarrollo. Arenteiro 2, Ximnástica Segoviana 0. Perdón, sí, dixen Arenteiro, non? Dixeches Arenteiro. Sí. Vale, perfecto. E como está o Arenteiro? Terceira vitoria consecutiva. Vaya golazo o segundo. De Fal. Que animalada de gol. Sí, señor. O que onde non hai goles no Lugo, porque empatou 0-0 contra Andorra, que outro gol anulado, digamos, de forma un pouco rigurosa ao Lugo, que non era fora de xogo, basicamente. Non era. Está prexudicando o Lugo, pero bueno, é o que hai, 0-0. A ver, é un empate contra o Andorra, está ben. transatlántico da categoría. É unha pena, o que pasa que claro, quedas co mala sensación polo gol ese que che anulan. Pudo facer o míster de Mourinho, non o vistes? Sí. Puxo ali diante das cámaras o ordenador por fora de xogo. Esa foi moi boa. De Special One. Sí, totalmente. Que ademais, sabes, todo o campo, o ordenador, xentes, en plan... Cara de mala hostia. Ese era súper. É un grande. A min que me genial, Mourinho. Boa, Dios. Sí. Bueno, e despois, xa para finalizar, o Ourense Club de Fútbol 1, Baracaldo 3. Bueno, veu o meu partido. Mou vi moito fútbol este fin de semana. Sí, señor. É o que hai, Marqueta incluso salvou dunha goleada maior. E despois temos a Cultu Galaica, que creo que debemos falar dela porque ten moitos galegos. Luis Chacón está que se sale, o noso Luis Chacón, unha asistencia de Tacón, non sei se a bichedes, asistencia tamén de Bicho, bueno, un equipazo que... É un auténtico... É como se fixáramos unha selección de non vale furar fai un par de anos, o mellor era parecida a esta Cultu. Non digo de broma. Totalmente, tanto en Escobar, Fornos, Kevin Presa, Manu Justo, é un equipazo. Incluso Pibe. É un equipazo. Que, bueno, é argentino, pero podémoslo considerar. Pibe É de Vilarcía. Pibe da casa. Bueno, que vos parece se facemos rapidamente as prediccións, que senón baixenos o tempo, verdad? Sí. Baixenos. Vale. Pois, Eros, comeza ti, eres o líder. Bueno, eu comezo o que eu particularmente poño máis arriba, o Arenteiro. Para min, media tabla alta pode pelexar por playoff. Non fai falta nin que digas eso. Podes decir, ascenso, manterse ou descenso. Eu diría, así acabamos. Pa mollarse máis, feito. Pero bueno, Eu o que ti queiras. De máis a menos estás, non? Claro, eu poño aí playoff. Dalle. Logo, que se salvan ben Lugo e Celta B. Creo que na media tabla non vai ser o ano pasado do Celta B. E o Lugo, pois, haberá que ver onde, pero aí. E logo o Ourense CF sí que lle ves un destino máis duro, tráxico. Poño abaixo, pero bueno, a primeira federación, sí, poño que baixo. Vale, ok. Pero a primeira federación sí que é unha categoría dura, difícil, e quen sabe, si poden facer un fortín do seu campo. Claro, como xa foi noutras tempadas. Xa foi, por exemplo, na pasada. Claro. Vieito ti. Vale, pois, vamos a ver, vou mollar. E verlle un vale. Eu vou decir, ascenso do Arenteiro, sen dúbida ninguna. Polvo gratis durante 2 meses no Carballiño. A segunda o Arenteiro, sí. Correcto, sí. Molaba. Valle gustar a Milito esta predicción. Vou dicir ascenso, sí. Celta B vou dicir non ascenso, pero vou dicir promoción, é posible ascenso. Creo que é un equipo que ao final necesita así unhas poucas xornadas para coller folgos e ir crecendo. Lugo, creo que se vai salvar. Ourense Club de Fútbol, a verdade que hoxe está ben complicado como Eros, pero voulle dar o premio de permanencia, porque, bueno, ao final é un equipo que leva aí anos, teñen tamén certo potencial económico, e o mellor en inverno pode haber un par de fichaxes para intentar desolver isto. Se quera. Sí. Mou, ti que dis? Pois eu creo que o Celta B, estou de acordo con Vieito, playoff, aventurándome. Arenteiro e Lugo vanse salvar, creo que vai ser máis tranquila a tempada polo Carballiño, pero o Lugo vexo tamén na categoría, e o Ourense non lle dou o premio, a verdade. Descéndelo, Ourense? Sí. Moi ao meu pesar. Vale, pois eu... Eres do Club Deportivo Ourense, Mu?
Non, pero sempre nos trataron con Temos aí, moito... Trataronnos sempre con moito cariño, entón... Sí, Ourense Club de Fútbol tamén, nos Sí. tratou sempre moi ben, oye. Todos nos trataron ben. En Ourense, é verdade que somos- boa xente en Ourense. Quédame moi lonxe da casa, non sabes? Joder, o adestrador do Ourense Club de Fútbol estivo entrevistado por... Foi non a me nosa acordo. primeira entrevista, se non me Con equivoco, Rubén ¿no? Domé. Creo que sí. Creo que foi a primeira Non entrevista. sei se sería José Moreira. Ah, Acordaste de José Moreira que estaba... é certo. Onde estaba José Estudiantil, Moreira? creo. Estudiantil, madre mía. Sí, Pero señor. Rubén entrevistámoslo tamén no campo día do ascenso. Sí, Sí. sí, un grande Rubén Domínguez. A verdade sempre moi bo trato. Sí. Pois mira, eu fácil, mantéñense Lugo, Celta B e Arenteiro. Mantéñense e creo, moi ao meu pesar, que descende o Ourense Club de Fútbol. Por qué? Porque ano pasado, o que decía Eros, o seu campo era un fortín, pero é o que lle pasa a moitos equipos en primeira división, como pode ser o Valladolid, que o ano pasado chegáballes con deixar a porta a cero, ser moi duros atrás e marcar un goliño, dos. Creo que nesta categoría tes que dar un paso máis. De momento non o estamos vendo, pero oye, o galla cambie, porque pode cambiar. Pois moi boa noticia para o Ourense Clube de Fútbol porque non atinamos unha, entón... Claro, probablemente... isto é o contragafe clásico de non vale sí, furar. sí. Tamén Está para moi o Lugo, Lugo, por favor, hai que Sí. tenéis que dar conta. Eso sí, para a afición do Lugo vai ser temporada de infarto porque todos o puxamos en salvación Sí, cómoda, así que o Arenteiro que dixo bien, te vai ascender, tocamos madeira, que non os pasen mal. Estaría ben, eu co Bueno. Arenteiro. Ojalá, Sí. sería... Parece mencionados unha É que unha además- vila como Carballiño. Sí. Bueno, como mellor é como Vilarreal, que está en primeira, máis Sí, ou menos. pero bueno, lo queremos moito a xente do Carballín, Sí, sí, moi sí, bo sí. rollo con eles. Bueno, sempre nos trataron moi ben. Pasamos a segunda ref xa. Vemos as resultados de finde e facemos as predicións así rapidamente tamén. Facemos as predicións. Veña, va. a tope. Eros, por favor, Veña. arrinca. Pois eu empezo polo Pontevedra, que eu creo que ascende vía playoff. Porque creo que o ascenso directo é bastante claro do Numancia, inda que Bueno. non se pode sabe Dios, ¿no? Creo que o Compos vai estar nunha media tabla alta, pelexando por playoff. Vexo a Coruxo tamén en media tabla. Gustoume moito, vin o partido contra o Salmantino e moloume. Mandache unha foto. E mandei unha foto, efectivamente. E logo creo que o Fabril vai se salvar. E o Bergan eu doulle unha salvación complicada. Vale. Eso sí, vai estar Vale. aí ris con ras. Pero bueno, esperemos que non lle pase como o Vilalbés o ano pasado, un Xa. moi bon inicio e ao final Vale, o sea, que todos se manteñen e o Pontevedra ascende. sí. Vale. Eu un pouco parecido a Eros. Eu creo que o Pontevedra é o como vai xogar playoff. Se me teño que mollar co ascenso de algún tamén, me mollo co ascenso do Pontevedra. E creo que diría que o Compos perde o ascenso no playoff. Despois, Fabril e Coruxo creo que se salvan sin problemas. E o Bergantiños vou mollar un pouco máis que Eros e vou dicir que baixan. Vale, vale. Que van a estar aí, vai ser unha temporada complicada, pero que ao final é unha categoría moi... Vale. É unha categoría moi potente. Club segunda ascensor o Bergantiños, entón. Sube baixa, sube baixa. Bueno, vale. Vale. Mouti, que dis? Eu creo que o Pontevedra é primeiro. Primeiro, vai subir, directo, vale? O Fabril, teño moitas dúbidas con este Fabril. Non me atrevo a mollarme, a verdade. Inventado. Pero no. móllate, neno. Inventa algo, mo. Inventa. Non me atrevo a Inventa, mollarme, mamá. non me atrevo a mollarme. Vale, un décimo. Un décimo. Sí que nos Fabril. mollamos, Queres máis? Goles a favor, goles. O Bergan vai salvar, o Coruxo vai entrar en playoff e o Compos vai entrar en playoff. E vai ascender. Oye, Boa temporada pos galegos sería. Sí, en segunda ref eu creo que Tipo positivo, Moura. sería de ensoño. Bueno, pois eu facilmente vos digo, Pontevedra ascende, playoff Compos e mantéñense Coruxo, Bergan e Fabril. E ollo, Fabril non o teño tan claro. Creo que o Bergan sí que o teño claro e vaise manter, a diferencia do que diste, porque penso que o Bergan está facendo ben as cousas, ten bo equipo e cuidado, Pero eu creo que vai sufrir máis que o Fabril, sí. Non É que o Fabril, teño joder, os dúbidas, filiales, tes os razón. filiales... Moito talento, pero é que aínda me falta ver o Fabril, a verdad. Teño que admitilo que non o teño moi visto. é que eu o mismo, entonces por Sí. eso non me quería mollar. Sí, pero bueno, ademais Al final dixo Óscar que Gil Sanz é un bo entrenador, hai que confiar, que se Teñen manteñen todos. xente en División do Norte está ben, o Depor tamén. Eu xa che digo, Claro. É que son moitas cousas. O Eu o Depor, Fabril vexo ben. o Depor ao final o ano pasado que tivo máis dudas aí tocando descenso e tal, salvase creo que a falta de dúas, ao final acabase salvando. Eu creo que
vai ter esa capacidade e tamén pode contar con xogadores talentosos de abaixo. E eso, o gran medo que teño é o Bergantiños de inicio bon, que faga un Villalbés, unha segunda metade de tempada difícil, pero eu creo que se salva. Que se manteña entonces. Moi bien. Sí.